Me gustaría referirme a unha proposta que lle escoitei o que lígose precisamente na prensa do candidato Feijóo. E a mí me gustaría darlle a benvida a Feijóo a proposta de reducir o IBE dos produtos para celíacos ao 4%. E digo darlle a benvida porque recentemente temos feito esta proposta desde o BNG, tanto no propio ano 2014 no Parlamento de Galiza, onde defendíamos como primeiro punto unha serie de propostas a reducción do IBE para os produtos dos celíacos ao 4%, e o Partido Popular votou en contra, do mesmo xeito que o Partido Popular pudo apoiarse a esta medida no Congreso dos Deputados, porque ali a defendeu a nosa deputada Rosana Pérez, e, sin embargo, pois tamén o Partido Popular votou en contra da reducción do IBE ao 4% para produtos de persoas celíacas. Por lo tanto, nós o que non sabemos é se que Núñez Feijóo pois está indocumentado e fai propostas contra as que votou o seu partido en contra, ou agora en campaña electoral pretende facerlle crer aos galegos que vai a facer xusto o contrario do que veu facendo durante estes anos. Por tanto, emplazaríamos un pouco ao candidato Feijóo a que nos explicara ou ben por que o Partido Popular votou en contra desta medida ou se realmente descoñecía que podéndose aplicala foi precisamente a maioría absoluta do PP que impediu que as persoas celíacas teñan un IVA reducido do 4%, porque así o propuso BNG, tanto no Parlamento Galego como no Congreso.